Moitas gracias. Por parte do BNG. Boa noite a todos e a todas. O primeiro que queremos indicar é que a municipalización da auga no Concello de Ames temos o respaldo unánime da corporación. No BNG sempre defendemos, tanto no pleno como en declaracións públicas. Pero consideramos que a municipalización nace eivada, primeiro, porque a persoa na que recae actualmente a xerencia da EPEL foi parte implicada no proceso de municipalización, tanto como membro da Comisión do Ciclo Integral da Auga, como coordinando e seguindo o proceso de municipalización, participando no expediente. Nace eivada, segundo, porque no Consello de Administración non formou parte nas 3 primeiras sesións o actual delegado de persoal, como indica o artigo 8 da composición do Consello de Administración, dos estatutos, que di que ten que ser un representante delegado de persoal da EPEL. Posteriormente, convocouse irregularmente polo presidente da EPEL unha votación de traballadores e traballadoras para escoller representante. Eu, en máis de 15 anos que levo como delegado de persoal, nunca vin que a patronal convocara unhas eleccións para escoller representante de traballadores e traballadoras. Salindo escollida doña Begoña Gómez Barreiro nesa reunión, que non como delegada de persoal, participou con votacións vinculantes do Consello de Administración como precisamente a escolla da actual xerente. Nace eivada, en terceiro, porque a empresa de Espín e Delfín está actuando pouco menos que de subsidiaria do servizo, levando contratos menores de reparacións por valor de máis de 7.000 euros en 2 meses, o que amosa a falta de previsión nesta municipalización. Sobre o punto de modificación do cargo de persoal, consideramos que eliminar a referencia ao grupo profesional da xerente, así como modificar o grupo profesional da xefa de servizo é correcto. Pero temos grandes dúbidas sobre o terceiro dos puntos, o paso do 62,5% ao 100% da xornada dunha traballadora, precisamente doña Begoña Gómez Barreiro. Esta traballadora traballaba os sábados, e ese día vaise pechar, como así mesmo ela informou no Consello de Administración, polo que non entendemos que quitándolle un día laborable se lle aumente a xornada. Non se nos deu ninguna información ou documentación ao respecto aos membros no Consello de Administración da EPEL, salvo que sexa unha compensación por ter votado a favor en certos temas. Vemos con incredulidade como a empresa municipal de Augas de Ames está a se converter nunha especie de axencia de colocación. Primeiro, enchúfase a nova xerente, a proposta do alcalde, que remite o que indica o Tribunal de Selección. Segundo, enchúfase no contrato de imaxe corporativa da EPEL a un familiar directo da anteriormente mencionada doña Begoña Gómez Barreiro. Contrato do que non sabemos a cuantía, a pesar de telo pedido 2 veces por escrito e 2 veces como rogo neste pleno. Terceiro, enchúfase aumentándolle a xornada ao 100% e quitándolle os sábados a auxiliar que votou a favor da proposta do alcalde para a xerencia. E cuarto, contrátase cun contrato menor, xusto no límite dos 15.000 euros, a un informático por un período de 12 meses pola xerencia da EPEL. Desde o BNG de Ames tentamos ser constructivos e constructivas, así que propoñémoslle ao goberno en minoría do PSOE que despois do canta con Ames e baila con Ames, o próximo gran concurso sexa enchúfate coa EPEL en Ames. Obrigado.